Ambas mociones fueron presentadas por el Grupo Municipal del Partido Popular. En una se solicitan inversiones en seguridad vial con el objetivo de disminuir los accidentes, haciendo hincapié en la educación vial y en el control de la velocidad. Es que la Dirección General de Tráfico pone a disposición radares móviles a coste cero que se pueden utilizar en la ciudad de Ourense y no sabemos por qué no se están utilizando a coste cero. Y tenemos los policías que tenemos, porque ya sé lo que me van a decir, pero le voy a explicar. En pueblos, Allariz con 5 policías o La Rúa con 4 policías y se están utilizando esos móviles a coste cero. El alcalde anunciaba que se tomará medidas para el control de la velocidad en las calles. Sí, lle podo dicir que en algunhas zonas da cidade, sobre todo nos lugares de acceso e salida, na parte que corresponde a este concello, se van a utilizar ese radar móvil que vostede dice da Dirección Xeral de Tráfico, e na medida que o permiten as disponibilidades presupuestarias, nos vamos dotar dun radar fixo rotatorio que se pode cambiar de lugar para poder controlar estas circunstancias. Desde el BNG se apuesta por la peatonalización para ganar espacios a los peatones. No BNG xa propoñíamos no programa co que nos presentamos ás municipais de 2011 un plan de mobilidade sustentábel. Pretendíamos reducir un 25% o tránsito motorizado no interior da cidade como unha medida para humanizala. E na nosa etapa no goberno comenzáronse a implantar moitas destas cuestións. Houbo peonalizacións que hoxe funcionan moi ben, implantouse a zona 30 de Seixalbo, aprobouse unha ordenanza de tráfico e circulación que inverte o esquema dominante para lle dar prioridade aos peóns, ás bicicletas. También fue aprobada otra moción en la que se solicita que se destine en los presupuestos de 2015 una partida para la financiación del 35% de las obras de rehabilitación de la Praza de Abastos, un requisito que se contempla en las bases para solicitar la subvención del 1,5% cultural al Gobierno de España. Si tiveramos presupuestos aprobados, que hai que aprobar? Como que non hai que aprobalos? Como que non hai que aprobalos? No, según don Agustín é irrelevante. Pois non tiñamos problemas. Polo tanto, o único que nos move é que unha modificación de créditos antes de aprobar unha modificación de crédito estricto para isto, como este concello é deudor, primeiro hai que aprobar débeda, pago de débeda, e despois vendría isto. Polo tanto, están complicando a cuestión. E a cuestión é que vostedes non enviaron a Madrid, que eu saiba, porque dos presupostos do 2014 non aparecen presupostos para o da Praza Abastos, non se enviou o RC. Eu tamén quero incidir niso da contribución económica do Concello na subvención. Señores do PSOE, como garanten esa contribución? É que isto sí que pode ser un problema, podemos estar partindo de cero. Polo tanto, e nós o preguntamos, entendo, espero que non sexa un problema, e nos comprometemos a aportar a retención de crédito si nos é adxudicada, como vén sendo en todo este tipo de beneficios, no momento correspondente, que será probablemente cando se peche o ejercicio e podamos facer unha modificación de crédito con cargo remanente no mes de marzo deste ano, porque o orzamento pode estar vinculado a outras circunstancias e aínda que se incluye esta partida, ao mellor vostedes non o apoian. En otro orden de cosas, también quedó aprobada por unanimidad la modificación de los límites municipales entre los concellos de Ourense y Barbadás y la actualización del inventario municipal de bienes. Por otra parte, fue aprobada una moción presentada por Democracia Ourensana en la que se pide la destitución de la concelleira de Urbanismo Aurea Soto. Y en el pleno de hoy también tomaba posesión el nuevo edil del BNG. Se tratan de Secundino Alonso, que sustituye en el cargo a Xosé Somoza, que dimitió después de ser imputado por el caso de las asistencias técnicas.